pues un ano máis, van seis. Empezamos esta sexta edición do Ribadeo de Tapeo, esta iniciativa económica destinada a potenciar este sector tan potente que temos en Ribadeo, que é da hostelería, da restauración, de bares, de restaurantes, de mesós, para que nunha temporada baixa, despois de Semana Santa, antes da época estival, antes do verán, poder facer esta iniciativa de ir recorrendo os diferentes sitios para degustar as tapas, para degustar esta gastronomía en miniatura, que xa temos certa experiencia aquí en Ribadeo, en a que este ano se anotaron, se inscribiron nada máis e nada menos que 54 establecementos, batindo o récord dos últimos anos. Dado que o ano pasado houve moita xente, foron 49 os establecementos que participaron, tanto da vila, ou sobre todo da vila, pero tamén das parroquias, de Rinlo, de Arante, de Cubelas, e onde van a facer as delicias de tanta xente de Ribadeo, do occidente asturiano ou da Mariña de Lugo, que desde o día 30 de abril hasta o 8 de maio, collendo dous fines de semana, poderán degustar pois as 54 tapas que vai haber ao precio de un euro, e en donde poderán participar nos premios do público, para o cal terán que cumprimentar polo menos 25 establecementos visitados, e logo tamén haberá os sorteos desta iniciativa que ideamos ano pasado, que chamamos de maneira un pouco graciosa o Larpeiro de Ouro, non? De todas aquelas personas que fagan toda a ruta, que fagan as 54 etapas, entrarán nun sorteo especial. Haberá, como sempre, tamén un xurado profesional que irá seleccionando os finalistas e os ganadores finalmente da mellor tapa, da mellor barra, etc. Non vamos a decir quen son os finalistas hasta o final, non queremos que o público deixe de acudir a algún establecemento porque non quedarán na final. En definitiva, o que queremos aquí é que participe a xente, participe o público, e que teñamos tanta xente, tanto éxito como en anos anteriores, polo que eu quero convidar a todos os ointes para que en algún día destes, a partir deste fin de semana, veñan aquí a Ribadeo a degustar estas maravillosas tapas desta gastronomía miniatura que é o Ribadeo de Tapeo nesta edición 2011.